xente, despois desta breve pausa musical chega a hora das recomendacións. Hoxe temos con nós a Sara Saír. Vexo por aí que é un libro, non? Sí, efectivamente, este libro é Guedellas de Sede Liño, foi escrito por María Victoria Moreno e publicado pola editorial Galaxia. Este libro conta de como vai cambiando a vida radicalmente do Rato Chus, a nosa protagonista, logo fálanos das dependencias das drogas en menores, etc. Ou estereotipados que estaban os xitanos, e máis historias así. Cóntame, que é o que máis che gustou deste libro? Pois este libro me gustou porque está moi detallado e te integras facilmente na historia e é moi recomendable para adolescentes e para os seus pais. Pois, señores, como íchedes, ide a ler agora mesmo Guedellas de Seda e Liño, xa que fixo que co interesante que está o leeredes antes de que digades Galaxia.